Tiralo. Agora eu abandono os estudos centrais do IGADI e doulle paso a Tino Santiago, que conducirá o programa as próximas horas. Gracias, gracias. Vamos a pegar un salto agora, pero seguimos de unha meca da migración tradicional como era Uruguai e vamos a intentar saltar hasta Cuba. Esta sección vai na conducir María Xosé Porteiro, xornalista, escritora, era fora delegada da Xunta de Galicia na Argentina. María Xosé, que nos vas contar agora? Tes o micro apagado. Perdón, tes o micro apagado, tes que acender o micro. O teu micro tes que encendelo. É un problemón. A ver, darlle aí abaixo á esquerda suele estar aí un botoncito para... Todo Ya, feito. listo, perfecto, maravilloso. Só quería decir que tamén fun delegada para Uruguai e que enviaba un De saúdo verdad, perdón. para os compañeiros e as compañeiras que falaron antes. Vamos dar un salto, sí, efectivamente, do hemisferio sur ao Caribe e temos con nós a unha das persoas máis singulares no mundo de migración e no mundo da nosa diáspora, como é unha muller que por idade é moi nova, que polo tempo que leva en Cuba pois xa é unha clásica e que está facendo unha función que eu creo que é única, neste caso, insisto, na nosa diáspora, que é dirixir unha cátedra de lingua e literatura galegas dependente do país que a recibe. Neste caso, non é unha iniciativa galega, sino do país que recibe, é dicir, de Cuba, da Universidade de Habana, que ten unha cátedra, Neira Vilas, de lingua e literatura galegas, que dirixe Arantxa Fernández Crespo, que está aquí con nós. Hola, Arantxa. Hola, boas tardes, bos días, non sei, un pouco imos vendo. Hola, así en xeral. E grazas por invitarme a participar aquí nesta maratón tremenda de galeguidade e dándolle a volta ao mundo, como bo galegos que somos, dándolle volta ao mundo, claro que sí. Vou te presentar un pouco máis amplamente, ainda que creo que a túa situación actual quedou dita, pero bueno, ti naciches na Coruña, eres filóloga de lingua galega e en español, levas 10 anos ocupando esta cátedra, estás instalada, vives en Cuba, tes familia en Cuba, estás radicada en Cuba, pero mantens, lóxicamente, o vínculo con Galicia, e, como decía eu antes, creo que eres, neste momento, perdona que o diga así, viva, a persoa que máis actúa, que máis información ten e que mellor nos pode contar iso que nos interesa para o xecto desta maratón. Empezamos por las preguntas que queremos que todos e todas nos respondades, que son, bueno, como se organiza a emigración galega en Cuba, no teu país, non só de acollida, sino de vida neste momento, e que nos comentes quen é a persoa, a personalidade galega que máis pegada deixou en Cuba, da que aínda se poden acordar as persoas vinculadas con Galicia e non só con Galicia. Bueno, pois, a ver, entidades galegas quedan bastantes. Chegou a haber máis de 200, pero hoxe en día hai como dous tipos. Están as sociedades que se estiveron vinculando ao Centro Galego, non? Pois quedan 11, segundo o propio rexistro da galeguidade, e estas levan, pois hai de dous tipos. Están as xenéricas, como Naturais de Galicia, que tamén é a máis antiga, de 1871, a Rosalía ou a artística, que son de tipo artístico, de tipo cultural, e logo hai unha cantidade enorme aínda quedan, de sociedades que lle chamarían de instrucción, ou hoxe chamaríamoslle territoriais, non? Das que, bueno, algunhas teñen entidade propia, porque teñen un local, pero logo hai un grupo do que a mí me gustaría falar en particular, porque é co que máis me vinculo eu, que é a Agrupación de Sociedades de Municipios e Parroquias de Galicia en Cuba, que tremendo nome, e que agrupa, como o seu mesmo nome di, a 35, chegaron a ser algunha máis, pero bueno, algunhas van morrendo literalmente cando morren os presidentes, e é levada por unha das mulleres máis fantásticas que eu coñezo aquí en Cuba, que é familia, porque un vai facendo familia no país onde está, que é Caridad Fernández, que aproveito para dar no seu nome disculpas por non poder estar tamén presente aquí, pero hai demasiados problemas agora mesmo en Cuba, entre eles ela está
pasando un proceso de enfermidade que non lle permite máis os apagóns, problemas de electricidade moi graves que estamos agora pasando en Cuba e non é tan doado que ela se conectase por moitos motivos, pero está aquí comigo, está aquí canda nós, porque realmente ela e eu facemos un equipazo tremendo nisto do fomento da cultura e da pegada e do reencontro destes dous grupos. Estas sociedades pois que foron moi activas no seu momento, porque eran de instrucción, eran as que creaban escolas na Galiza, pois foron esmorecendo, sufriron varios procesos, hoxe en día están moi depauperadas, moi pequenas e moi anticuadas, pero seguen aí, é increíble, pero van loitando, van poñendo persoas novas, intentan que as sociedades en sí mesmas non desaparezan, porque iso sería desaparecer o patrimonio común que temos os galegos e os cubanos, que é a nomenclatura. Hai lugares aí que teñen o noso nome, sociedades que teñen os nomes das nosas parroquias, e iso, alén de ser unha asociación literal, é dicir, con cuestións administrativas, pois tamén son a nosa memoria, a memoria máis tangible que podemos ter en Cuba nestes momentos. Elas son agora mesmo as garantes pois da nosa memoria histórica e da nosa memoria tangible, porque bueno, despois de moitos avatares, o que fan agora mesmo prácticamente é manter os nosos panteóns onde están os galegos, panteóns que non quero entrar en competencias nin con Uruguai nin con Argentina, pero se din que Chacarita é o panteón galego máis grande do mundo fora de Galicia, pois digamos que o camposanto de Colón pois é onde máis panteóns e onde máis mortos galegos hai e descendentes. Son moitos. Temos máis de 50 hoxe en día panteóns e estas sociedades son as encargadas de protexer o noso patrimonio. Entonces creo que Caridad a fronte desa agrupación fai un traballo maravilloso de manter vivas a esas sociedades que de verdad se están morrendo e con elas está se morrendo a memoria. Perdona que me cruce un pouco para poder entrar en outro tema que ven derivado con isto, non? Isto é importante para nós, é dicir, nós como galegas que estamos aquí, que nos vemos ali, quedamos asombradas, non, de que isto aconteza. Pero como se vive isto en Cuba? Como repercute isto na relación, na imaxe de Galicia, da Galicia de hoxe, da Galicia histórica, coa Cuba actual, coa sociedade cubana actual? A ver, cando preguntan por unha persoa, eu non sei se hai unha persoa ou si. Para empezar, Fidel Castro, vale, pois por poñer un nome non máis galego que Fidel Castro ou o pai. Pero en realidad eu penso que o grande personaxe histórico que permanece na cultura cubana é o pobo galego, os galegos, o galego en xeral, o galego como parte do teatro bufo cubano, como parte da literatura, en unha obra como Gallego, en personaxes que nin sequera son conscientes, pois, por exemplo, como el Caballero de París, que é moi coñecido históricamente na Habana, era de Monforte, a un lado, de Vilaseca, pero está nos nomes dos edificios, está nos edificios, nos bares, nas cafeterías, está en sociedades. Por exemplo, Hijas de Galicia, hoxe en día, é un hospital, pero en realidad Hijas de Galicia, que todo o mundo coñece por Hijas de Galicia, ainda que teña un nome rarísimo, como ginecostétrico de outubro ou algo así, todo o mundo coñece como Hijas. Pois é ao son. Chegou? Agora. Vale, eu non toquei nada, non sei como foi. Bueno, pois Hijas de Galicia é o hospital onde máis habaneiros naceron, ou seja, un dos hospitais máis importantes, cimeiros, onde xa non os galegos, senón todas as xeracións posteriores despois da Revolución, maioritariamente todo o mundo dis Hijas de Galicia, eu nacín en Fillas de Galicia, eu parín en Hijas de Galicia. Hijas de Galicia dise diariamente, está aí, está no básico, está en todo. Creo que estamos en parte da identidade, os galegos temos identidade cubana e os cubanos teñen identidade galega porque estamos mesturados, está en todas partes. Este ano
por iniciativa túa e de Juana, e quixera dicilo aquí para que o mundo o saiba, festexasedes o centenario da creación dese hospital. Me gustaría que, por favor, nos explicaras un pouco, aparte desta situación de que media Cuba naceu, ou media Habana, naceu no hospital, como nace, e logo hai unha figura que está vinculada ao hospital que tal vez tamén entraría nesa pregunta que eu te facía, pero bueno, máis de outra maneira como Concepción Arenal, ¿no? Que está viva, presente, no mundo do ensino e na memoria de moitas galegas e galegos. A ver, bueno, hoxe en día coñécese así como Hospital como Hijas de Galicia. En realidade, o Hijas de Galicia era unha asociación de mulleres que é posible que fose, bueno, se non a máis, unha das máis grandes que houbo, porque chegou a ter, empezou en 1912, co seu nome en 1917 e durou ata 1961 cando foi pechada despois do triunfo da Revolución, pero en 1961 eu vin as actas das últimas eleccións, había vivas, activas, 78.800 e pico mulleres, case 79.000. Sin contar as que xa morreran ao longo do tempo de duración. É dicir, que estamos falando de que en Hijas de Galicia, que era unha asociación de protección e axuda á muller e ao neno, así era o seu lema, pois aí estiveron máis de 200.000 mulleres ao longo de 60 ou 50, 60 anos, que non só eran galegas, pero sobre todo eran galegas, e servían para, esa asociación naceu para protexer as mulleres, que nun principio non as deixaban ser socias do Centro Galego, moito Centro Galego, teño moito que querer do Centro Galego, pero era así, entón non entraban, non as deixaban entrar, nin as deixaban entrar ao hospital, porque era moi caro, supostamente, os problemas eses das mulleres, non, que se decía. Entonces, crearon a súa propia asociación e chegou a medrar tan pronto, tan rápido e tan exponencialmente que desde 1917 a 1924 conseguiron comprar o seu propio hospital, que iso é unha barbaridade. Había seccións en cada cidade prácticamente grande de Cuba. Chegou a protexer aos nenos e as mulleres. Tiveron o seu propio hospital con todo, con farmacia, a filosofía que hai atrás diso é Concepción Arenal. Concepción Arenal é unha figura que hoxe en día está no plantel Concepción Arenal, que é unha escola, que foi a escola do Centro Galego, era o nome dese hospital, era o nome do balneario do hospital, que tamén era un balneario insignia dentro do que era a colectividade galega, que está, non sei, é tan complexo dicir aquí en 12 minutos cal é a pegada galega na Habana nada máis, sin contar xa con toda Cuba, que está en todos, que estamos aí. Outra axudar. É moi, bueno, por suposto, moi interesante o que dis e o que estades a facer, pero é bonito saber que aparte do Centro Galego, que é unha institución emblemática que tiene unha importancia enorme, un peso enorme no desenvolvemento histórico de Cuba, incluso ata hoxe sigue sendo o teatro de referencia e o centro onde están esas microsociedades, teñen as súas, como se dice, donde guardan as cousas, os seus arquivos. As taquillas, chamamos ya lá, as taquillas. Só quería comentar, por traer isto ao presente, non? De Cuba, sobre todo de migración en Cuba, hai historia, porque evidentemente a migración rematou nun momento dado, nos anos 50, o que hai é moita historia, pero esa historia é tan importante como que Cuba é singular no proceso precisamente das emigracións galegas, por como discurriu, non o vamos contar aquí agora, eu creo que calquera pode chegar a esa información, pero sobre todo me interesaba saber ese patrimonio documental histórico que nos axudará a entender tanto o noso pasado e a comprender como somos e por qué, que pasa con el? A ver, o que falaba antes é que se non é unha das emigracións máis antigas que hai, a primeira grande, a que máis, nun principio a máis potente foi a da Habana e a de Cuba dos galegos, pero por iso tamén foi a primeira que se rompeu. A partir da Revolución deixou de haber emigración directa, quizáis un pouco antes, pero outros focos, como os emigrantes, pois o foco de Uruguai, México, Argentina, Venezuela, coparon ese fluxo e a diáspora galega parou, máis o proceso da Revolución que tamén bloqueou. Entonces, a inmigración galega
quedou conxelada en 1959 ou 60, basicamente. O que marchou, marchou, o que quedou, quedou, e entonces é unha fotografía o que temos aí, pero xa pasaron 3 xeracións. Estamos falando de, xa non de fillos ou de netos, estamos falando de cando te encontramos fillos é case un milagre, son 70 e pico, 80 anos. Os netos teñen 50 e pico e 30 anos teñen os bisnetos. O fío da memoria está roto. Para min está roto nestes momentos, ou a piques de romper, e queda nos documentos, quedan neses arquivos que hai aí, que están nesas sociedades, quedan nas cartas, quedan nas fotografías familiares, pero todo iso estáse perdendo porque hai un grande éxodo en Galicia, en Cuba agora mesmo, cara a calquera sitio. Calquera que ten un vínculo, unha posibilidade de ter un pasaporte por Galicia, pois non queda en Galicia, non queda en Cuba, marcha. E iso está facendo que se rompa o vínculo natural da memoria. Arantxa, queda a mensaxe dada, temos moito apuro por rematar, porque vamos con certo retraso, e tesme que presentar a cátedra, porque nos vamos a despedir cunha cousa moi linda da cátedra, que non vou dicir aquí, que é a cátedra, como funciona, e cando ti consideres que dixeches o suficiente, tes que decir, Dani, adentro vídeo. E eu te lo despido para non ocupar máis tempo e te agradezo moitísimo a tua presencia. Bueno, pois, nada, da outra historia decir que estamos, gracias a, entre Caridad e eu, estamos intentando crear o arquivo da emigración galega en Cuba con eses papéis para poder recuperar e guardar esa memoria histórica antes de que se perda. E por outro lado, pois hai un salto xeracional que sería a cátedra galega, que só ten 32 anos, nada máis, que empezou sendo unha proposta da Xunta de Galicia, pero que hoxe en día pois é única e exclusivamente pertence á Universidade da Habana. Reabrímola o meu decano e máis eu, que somos igual de turróns. Eu resido en Cuba permanentemente e traballo na universidade para poder ser a directora desa cátedra, e aí iramos, pois, desde docencia, evidentemente, bueno, docencia de galego, de literatura, facemos investigacións sobre literatura, sobre... Perdona que te interrumpa, por si non se sabe, non para galegos, é dicir, é unha lingua estranxeira máis que estudian cubanos ou quen queira. Sí, é curioso porque sempre me din se son descendentes. Non, a maioría dos meus alumnos non son descendentes, son estudantes cubanos que ás veces teñen unha coincidencia, pero non sempre, e non é ese o porqué. Creo que esta vez é a primeira vez que eu teño un grupo de 5 alumnos que son descendentes de galegos. Nunca normalmente son simplemente interesados por ese galego que se escoita en todas partes e que é. Por que lle chamamos galegos a todos os que veñen da lá e tal. E aprenden a falar galego con acento galego? Non, aprenden con tumbao, como ten que ser. Queres que poñamos ese vídeo lindo? Por favor. De unha das actividades de Arantxa, todos digamos, nas efemérides importantes, pois organiza cousas e fai traballos creativos, e aquí temos un vídeo que fala por si solo. Si o queredes poñer agora, eu estaría moi contenta, creo que Arantxa tamén, e vamos alá. Non se escoita. Que pena. No, é que se non se escoita, que mágoa. Que pena. Que mágoa, que mágoa. Son alumnas recitando. Son alumnas da cátedra, están a piques de graduarse, están agora facendo as súas teses de grado sobre... Estes son lugares todos do Centro Galego, do Palacio do Centro Galego, e estamos, pois, bueno, evidentemente, polo día de Rosalía, gravamos este vídeo da alborada de Rosalía, e cada un é nun espazo diferente. Estos son as taquillas que acabas de ver, isto é o bar, e o lugar dos actos xerais, e a verdade teñen un acento moi bonito cando falan en galego, aprenderon o poema inteiro. Bueno, pois como sei que andamos moi apuradas en nome do IGADI, se te parece, Tino, despedimos a Arantxa? A mí non me Claro. Non nos chegou a nada, había moito que dicir, pero bueno, moitas grazas, e como lles digo aos meus alumnos, galego é quen quere, e as miñas son galegas de corazón. É que foi moi bonito todo o que nos contaches, e realmente esa situación peculiar de Cuba, e o contaches entre as dúas maravillosamente ben. Moitísimas gracias. Gracias a vos.